Gracias, presidente. Benvidas e benvidos os compañeros da plataforma da hepatite. Moitos meses de loita, de sufrimento persoal e social tiveron que soportar estas persoas e as persoas enfermas de hepatite para conseguir, porque conseguiron elas e eles coa súa loita que o Ministerio e a Consellería decidisen facilitar o acceso aos novos tratamentos contra a hepatite. Que rexeitar a posibilidade real e legal de producilo como xenéricos pedindo unha licencia obligatoria, tras votar en contra de partidas que sufragasen os medicamentos, tras avergoñar coa súa falta total de empatía a propios e a estranos. No Estado español hai unhas 65.200 persoas presas, un 50% morren antes de chegar aos 47 anos. Non é precisamente o sistema penitenciario español un exemplo de absolutamente nada. O 21% das persoas presas padecen hepatite C e o goberno nega os tratamentos a pesar de que tras a aprobación do plan estratégico teñen dereito ao igual que o resto da poboación en estadios F2, F3 e F4. E, sen embargo, todos eses milleiros de persoas infectadas, de todos eses milleiros, só o 2,8% están a recibir o tratamento no Estado e o 1,4% se falamos de Galicia. O goberno do señor Rajoy e do señor Alonso e tamén a Xunta de Galicia pisotea os dereitos humanos. Pero incumpren, ademais, esa sacrosanta Constitución súa, concretamente, sobor de todo, os artigos 14 e 43. Iso sí, o artigo 135 seguen a cumplilo escrupulosamente. Incumpren, ademais, violan a Lei Xeral de Saúde 14/1986, do 25 de abril, violando os artigos 3, 6, 10, 12 e 46, concretamente, e, obviamente, a Consellería viola tamén a Lei de Saúde de Galicia. A Valdeorado Pobo, a señora Becerril do Partido Popular, pero semella que con máis luces que todos vostedes, dicía no informe de 2014, hai un certo número de internos aos que lle foron prescritos estes fármacos por especialistas do sistema de saúde público correspondente que non os están recibindo, pois a Administración Penitenciaria considera que o importe económico debe ser satisfeito polas comunidades autónomas, toda vez que se trata de fármacos de dispensación hospitalaria. Ante a negativa autonómica a correr con estes gastos, a Administración Penitenciaria, ao traverso dos sistemas xurídicos do Estado, inicia actuacións judiciais. Entre tanto, os internos enfermos non reciben o tratamento prescrito e o seu estado de saúde deteriorase. Pois a pesar de esta advertencia de que teñen dereito, ampáranse na legalidade vixente, parece ser, pero obvian os dereitos humanos. A Administración Central do Partido Popular e a Autonómica do Partido Popular continúan entre elas con litixios para evitar pagar os tratamentos, un espectáculo lamentable. De os tratamentos, obviamente que estas persoas non é un capricho, senón que teñen dereito e ademais os precisan para mellorar e para poder sanarse. Nada importa cando as bases do Estado se sosteñen sobre a usura. E contradí a sentencia do Tribunal Superior de Justiza de Galicia, que aquí se fixo referencia, que di que o dereito á saúde prevalece sobre o económico e condenounos, como neste caso, incluso a pagar as costas e a facerse cargo dos tratamentos mentre se dirime a parte económica. O 1 de setembro de 2015, o Xulgado de Contencioso Administrativo número 1 de Santiago fallou no mesmo sentido, segundo nos trasladou a propia plataforma. E a Xunta segue sen facerse cargo dos tratamentos das persoas enfermas. O Ministerio do Partido Popular e a Consellería do Partido Popular que diriman no político e no económico o que precisen. Pero isto é unha cuestión de dereitos humanos. Non se pode deixar morrer unha persoa ou deteriorar o seu estado de saúde gravemente porque vostedes ou eles que son do mesmo partido non se queiran facer cargo do orzamento necesario para pagar estes tratamentos. Tampouco se pode obligar a estas persoas a trasladarse a Madrid para poder tratarse, porque isto viola os dereitos humanos non só das persoas presas, senón das familias que xa están a cumprir con DEA suficiente. Novamente, como é obvio, imos apoiar a iniciativa e exiximos que cesa apoiar
ampliada non o pedimos, o exiximos polo propio Partido Popular, porque non teñen vostedes dereito a violar os dereitos humanos, nin o dereito á saúde que está contido en todas as leis, mesmo nesa sacrosanta Constitución a que vostedes din defender. Nada máis, os tratamentos deben ser para todas e todos, incluídos as persoas presas. Gracias, señora Xoia.